Renos luminosos no xardín e unha fermosa árbore de Nadal no salón. Tan só son dous dos impresionantes elementos decorativos que este Nadal visten un cálido fogar situado nunha pequena vila do Concello de Ourense. Esta casa de dúas plantas é unha desas vivendas que se transforma ao longo de todo o ano, como resultado das inquedanzas artísticas e espirituais dunha muller chamada María Cabanelas e da súa familia. If you want a peaceful world for Christmas Day, say alright. ¿Qué tal, María? ¿Cómo estás? Muy buenas tardes, muy bien. ¿Y vos? Pues fantástico, porque xa tiñamos moitas ganas de estar aquí na túa casa. Ademais, nestas datas tan especiais que a casa transformase un chisco, non? Un pouquiño. Esto fixo meu pai. El faleceu fai casi 5 anos. Entón, estamos solo a miña nai e as miñas fillas e máis eu. El tamén gustaba moito das Navidades. Gustabanlle moito, sí. Encantaballe o ambiente de iluminación, de luces. A casa polo día é así e pola noite. The mood is right. The spirit's up. We're here tonight. And that's enough. Y ahora volvemos al día. The party's on. The feeling's here. Aquí xa hai algo que parece medio interior, exterior ou ao mesmo pois tempo. Pois sí, porque esto no verán. Estás estupendamente aquí para dormir a siesta. E no inverno, poñémonos aquí con unhas mantiñas e podemos tomar o noso café ao aire libre. Pero a que te adicaste exactamente? Eu son diseñadora de interiores. Creamos espacios con moito calor de fogar. Veña, a demostralo. Veña, imos. Este neno Xesús ten tantos aniños como a min. Lembro na casa desde que eu era pequena. Gardámolo durante todo o ano, cos restos de adornos do Nadal. En estas fechas sacámolo e poñémolo na zona máis importante da casa, que é o recibidor. E ti és unha muller con moita fe? Moita, moita, sí. A verdade é que nos momentos duros, cando se ve como eres, todo o que podes soportar. E para soportarlo necesitas algo especial que te axude dunha maneira. Entón, a min, todo isto da fe, do cristianismo, axúdame moito. Vai calor aquí, eh? Fai calor, porque estamos no inverno, pero dentro da casa temos unha boa calefacción e unha boa chimenea. Bueno, que temos por aquí? Pois por aquí temos a miña nai, Irene, e a miña filla Sofía e a miña filla pequena Rebeca. Esta é a miña neta Sofía. Sofía. Que tuve que atender moito de pequena, sabes? E iso por qué? Porque a nai traballaba. Moi ben, entón aquí temos unha aboa medio nai ao mesmo tempo. Sí, ¿no? Sí, levámonos moi ben. Cando non nos peleamos. E tamén, tamén. Tía, que te adicas na túa vida? Estudo dereito. En serio? Sí, hai quien Ourense. E ti que faz, entón? Xa estás na universidade? Sí. Estoy haciendo diseño de interiores con madre. Ah, vale, vale. Por aquí xa chegou esa vocación sí, familiar, non? Sí, sí. Efectivamente. Aquí discutimos moito, entón. Sí, sí. How, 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 bring a bottle of rum. How, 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 cream and whiskey bourbon. How, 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 bring a bottle of booze. We got nothing to lose. How, how. E agora, no salón. E aquí temos presidindo a árbore de Nadal. A árbore de Nadal perfecta vai ser un pouco o que cada un considere na súa casa. Pero para nós temos que ter a cor roxa, non pode faltar, ou o dourado tamén. Algúnas figuriñas son menos tradicionais que outras. Sí, temos de todo. Os renos que non poden faltar. E logo temos aquí unha máscara de Venecia, que isto é un pouco os recordos que traemos das viaxes que se fan. Este sería un pouquiño o salón principal. O salón principal, efectivamente. Empregades todos ou só desde esas familias que logo están todo día na cociña? No, no, aquí empregase todo. E logo cada unha estamos nun salón distinto.
Así no nos peleamos por la televisión. Mi María, unha cousiña, vaya ano que levamos, non? Sí, levamos un ano complicado. A verdade que moitos cambios, nos particularmente, no meu caso, a situación da COVID, estar co negocio cerrado, fíxome plantear un cambio de estrategia. Estemos na parte de atrás da casa, un alpendre, e vimos que era un espacio que se axeitaba moi ben para montar un showroom. E así o fixemos. E entón, deixei o local que tiña no centro da cidade e trasladei o negocio para casa. Entón, aquí agora mesmo tes como oficina e fogar ao mesmo tempo. Sí. Que deberíamos ter en conta para gozar deste Nadal despois do ano que levamos? Temos que quedarnos coa idea de que polo menos estamos vivos. Estamos. E os que nos poidamos xuntar, aunque sexamos solo catro, al menos disfrutalos. Vimos a árbore de Nadal e agora temos que ver o nacemento. Que o temos aquí. É un nacemento cunhas figuras tipo bizantinas. Non é o típico Belén. Hoxe xa hai moitas opcións para o Belén, non? Sí, isto é máis sinxelo de montar, porque o do musgo dá bastante traballo. Pero tamén pode quedar moi lucido. E ti que lle pides este ano? Tens que coller un agasallo, un material e outro inmaterial. A ver. Saúde, sin duda. Xa fai un ano e medio que me operaron de un cáncer de mama. En serio? Sí, entón sigo pedindo saúde. Todo, tendo saúde, todo o demais se pode arreglar. Moi boas vibras esas para pedirlle o Nadal, eh? Para que todos sí. Tamén xuntemos esas enerxías para facer posible que as cousas no mundo da saúde tan importante hoxe sí, vayan ben. Sí, máis que nunca. Onde nos levas seguimos por aí? Pois imos ao piso de arriba, que onde están as habitacións, o vestidor, o estudio... Imos aló. Aquí temos o dormitorio de Rebeca. Ten xa unhos adorniños tamén de Nadal, anxiños que non poden faltar. A roupa de cama tamén é específica para estas datas. Tamén. Esta en concreto sí, que ten os seus renos, os seus piñeiros... Non todo ten que ser vermello e tradicional. Tamén a roupa de cama pode ser de Nadal. Pois aquí, ao lado da de Rebeca, está a da miña nai, con algún outro detalle de Nadal. Que outro nacemento, e o seu anxiño non podía faltar. Este é unha estantería-armario ou un armario-estantería? Casi mo lo deixar en armario-estantería. Ou armario-sinfonía, polos todos os caixóns que ten. E aí está teu pai. E aí está meu pai, nas bodas de ouro. Aquí temos o pasillo, que é o que nos leva dun lado a outro da casa. Como estos espacios son estreitos, entón, para non cargar moito, e como temos moitos libros, decidimos poñer unhas estanterías. Que interesante. A veces pasa, se de pronto colles un... Porque sí, sí. Iso convida un pouco tamén a lectura. Sí, evidentemente, está un pouco máis activo. Pou coller este buber, que tal? Pasas un ratiño. E aquí está o meu dormitorio. Aquí temos os anxiños... na cabeceira da cama. Anxos que están aquí todo ano. Todo ano, sí, estos están todo ano, sí. Moita cor vexo nesa cama, eh? Sí, hai que por alegría que estamos en Nadal. Isto que é? Isto é o noso vestidor. Moi ben, isto como se reparte por seccións? O que non nos cabe nos nosos armarios vai enchendo este. E colledes as unhas as prendas das outras, sí. Permítese? Sí, sí que compartimos prendas. Agora imos á habitación de Sofía.
Por que está a cor rosa aquí tan presente? Gústalle moito a Sofía, a cor rosa. Entón, ela escolleu as cores do dormitorio, escolleu o papel pintado, neste caso, e logo fixose todo un pouco en base ao papel. Que temos de Nadal por aí, algo verá, non? Ah, sí, claro. Un anxiño. Non o botaba desde menos. Onde chegamos? Pois agora estamos no estudio. Tedes múltiples salóns para escoller na casa, eh? Sí, totalmente, para non pelearnos. Tampouco podía faltar ese toque navideño aquí arriba. Claro, ao lado de Papá Noel temos que ter sempre unha chimenea. Entón, aí a temos. Como aquí non a temos física, temola na televisión. Xa puidemos ver as túas suxestións para organizar de xeito moi navideño unha casa. Pero que che parece se nos amosas como organizar unha boa cena de Nadal? Pois eso está feito. Imos entón. Veña. Pois aquí temos a mesa, xa está posta. Que son esas catro velas que hai aí? Isto representa a corona de Adviento, representa os catro domingos anteriores ao nacemento de Xesús. Entón, cada domingo encéndese unha. Esta coroa, entón, ten que estar un mes antes desta data. Sí, sí. 4 semanas. Sempre na mesa. Sempre. Contame, María, como plantexaches ti a mesa, a ver. Bueno, o importante para por unha mesa é a base. Entón, sempre temos que ter un muletón. E logo, para por os servicios, un baixo plato. Neste caso, púxeno de cristal, porque así combinábamos un pouco co cristal das copas. Menú, quero ver o menú, a ver, onde está? Pois nós temos a costume de cear sempre as vieiras que fai miña nai. Que boa pinta. Isto que? Isto é un solomillo Wellington o xeito meu. Entón é Wellington ou é teu? Entón é meu, nin é solomillo, nin é Wellington. É un lomo de cerdo con oxalde. Here we are, as in olden days. Vimos alá. Todas preparadas para o brinde? Eu brindo por as miñas netas e por a miña filla. Para que dure moito tempo e que estean sempre sanas. Eu brindo porque todo volva pronto á normalidade. Por un bo 2021 para os galegos. Eu brindo por as mulleres galegas, por as mulleres que traballan no campo, por as estudiantes, por as amas de casa, por todas as galegas. Pois moita saúde, amigas, que ven, que gocedes e vivades con tanta intensidade o Nadal, que así tamén facedes que nós, todos os galegos, vendo como é a vida do Nadal dentro da vosa casa, sexamos un pouquinho máis felices. Así que moitas grazas por iso, que pasedes moi ben e que veñan cousas maravillosas no futuro. Moitos bicos. Chao. Chao.